Boa tarde. Ahora de que un non sabe se é o feito de ter que xantar no día de hoxe con rapidez ou non interrumpir a sesión ou as intervencións des comunistas desta tribuna o que fai que un se sinta estrano neste Parlamento porque algúns continúan a insistir nunha doctrina económica que nos leva cara ao abismo, que destroza postos de traballo, que condena a xente á fame, que destroza o noso país e convierte o noso país nun elemento que se vende a multinacionais a cambio de nada, imaginamos que prevendo as políticas aos que agora gobernan, e, por tanto, eu lle recomendaría aos que perderon o bo camiño, non son teólogo, nada deso, pero algúns perderon o bo camiño, que lean algunha publicación interesante, que está a día de hoxe disponible para calquera, creo que o pode mercar coa aportación que temos como parlamentarios, e que di que a austeridade mata. E eu insisto que a austeridade mata. E todos aqueles que aplican políticas de austeridade poden ser cómplices de destrozar e matar esta sociedade. E iso hai que ter. E cando un ven aquí a pulsar o botón, ten que saber que as súas accións teñen responsabilidades importantes. E cando un con pulsar un botón está permitindo que se reduzcan prestacións sanitarias, está permitindo unha reforma laboral que condena a rúa a milleiros de galegos, ten que saber que é responsable desa situación. E que, polo tanto, cando sae deste Parlamento e ves a un traballador que acaban de despedir, ten que saber que él ten parte de responsabilidade nesa decisión e na situación desa persoa. Eu digo porque o tema de Pescanova é un exemplo paradigmático de como as cousas e ese modelo liberal de vostedes que dice que non hai intervir na economía e que as empresas teñen que ter liberdade absoluta para actuar, foi un error. E foi un error porque se algo está a sufrir coa crise de Pescanova é a transparencia e a verdade. Porque a situación de Pescanova é unha situación que se debe, en moitos termos, á ocultación de datos, á falta de control polas institucións, á permisibilidade dos gobernos de turno con operacións financeiras estranas. Hai que recordar que non fai moito tempo e o Partido Popular defendía esta firma como paradigma de como se facían as cousas, esta empresa presentaba beneficios de 50 millóns de euros, apenas fai dous anos, decía que tiña beneficios de 50 millóns de euros. Como é posible que dous anos despois a situación sea tan dramática como a actual? Por dúas cuestións. Primeiro, porque se ocultaban datos. Segundo, porque non había control por parte da Administración e, polo tanto, non se estaba fiscalizando de que a política industrial desta empresa fora coherente co que defende. E, en terceiro lugar, nos creemos que hai unha cuestión tremendamente preocupante. E é que se permitiu un modelo expansivo que non tiña que ver coa producción desta empresa, senón coa especulación. Incluso, como no día de 11 se viu, por parte de quedelas criminais que se presentan contra os señores da empresa, que pode ter actuado en paraísos fiscais. Bueno, pois é un modelo que vostedes defendan, que as empresas poden facer o que queiran, que non haya control democrático sobre as mismas e que estas poden incluso operar en paraísos fiscais sin que pase nada, sin que ninguén se ruborice. E despois decimos que non hai recursos para prestacións de desemprego, para pensións ou para a renda dos iguais que falamos esta mañá. Nosotros creemos que, ademais, ten que haber control sobre as axudas públicas, porque isto é de unha empresa que recibiu axudas públicas por dúas vías, directas dentro do goberno da Xunta de Galicia do Estado, pero tamén das caixas galegas. Agora terá que ver na situación actual das caixas galegas o nivel de inversión e de apoio financiero que lle deron para manobras estranas de Pescanova. Tamén ten que ver, e tamén está nos 30.000 folios que estamos a estudiar estes días no tema das caixas. Aí se contemplan como, dende as caixas galegas, con suposto control político, está claro que suposto, se fixeron aportacións a esta empresa sin ningún tipo de control. E despois, como é posible que a política industrial deste país estea basado en niveis extraordinariamente excepcionais de aportación a poucas empresas? Que quero dicir? Aquí, cando se fala de aportar ao sector privado para xerar emprego, por que se escollen determinadas empresas e se fai demasiada chega a moi poucas empresas e non así como outras que poden xerar emprego neste país? Por que se decide? Quen decide a situación? Cale o mecanismo que vostedes defenden? Pois está claro que a concentración de capital. Por que non se controla a actividade de Pescanova? Porque o crack de Pescanova non ten que ver solo coa destrucción do emprego da esa factoría. Ten que ver con un modelo que quere destrozar o modelo productivo deste país. E Pescanova está detrás do seu proxecto para as rías galegas. Ese proxecto, que nomeadamente cos últimos plans directores, co plan acuícola, está plantexando que as rías galegas deixen de ser un lugar para a extracción de peixe, de marisco, para o sector primario, para
convertirse de forma exclusiva en piscifactorías de modelo intensivo e pechándose. Me explico. Pescanova durante moito tempo abandonou esa idea de pescar nos mares do conxunto do país e do mundo. Pescanova quere un modelo de producción industrial en país. E para iso ten diseñado para o noso país algo que é perigosísimo para o sector primario e para millóns de pescadores. Que é aquela proposta que vostedes estuveron defendendo e continúan defendendo de convertir as rías galegas en grandes productores acuícolas, de peixe, nomeadamente carnero. E como se incrementa o esforzo e, polo tanto, a producción dese peixe, é necesario alimentarlo, pero tamén é necesario depurar o país de peixe. E, para iso, teñen que todos plantexado que as plantas de Mixirón se incrementen e acaben, digamos que, depurando o exceso de producción destas fábricas e o exceso de lixo destas fábricas. E, despois, utilizar ese Mixirón non para a venta de nosa xente, sino para a alimentación dos propios peixes das piscifactorías. E, por tanto, cerrando o círculo, estaremos nunha situación onde non procedemos peixes a base, onde procedemos peixe nas piscifactorías das rías, que alimentamos con Mixirón, que a súa vez se alimenta cos desfeitos deses peixes e comer o Mixirón. Iso me recorda moito o modelo das vacas locas. Por que non falamos destas cuestións? Por que ocultan esta realidad? Por que non falan que a situación de Pescanova ten que ver con ese tipo de propostas expansivas e non con mellorar e incrementar o que se está dando rendimento? Por que non se fala de que Pescanova gastou dinheiro en paseos marítimos, en clubes náuticos en Vigo, que incluso teñen orden de derribo algúns deles? Por que non se fala desa cuestión? Pois nós, evidentemente, temos que apoiar a proposta do Bloque Nacionalista Galego, que pide basicamente dúas cuestións. Primeiro, información. Esa información que se ocultou aos galegos e as galegas, o conxunto, a esta Cámara se ocultou a información todos os días. Queremos información para saber en que momento e en que condición se aportou o carto público a Pescanova. Pero queremos intervención pública a partir de agora. Como se pode consentir que neste país se den millóns de euros a empresas sin que despois haxa un control sobre que se fai con esas cantidades? E hai exemplos recentes, por desgracia, tamén de outras cores políticas. Pero hai exemplos recentes de como a aportación dos cartos de todos os galegos e galegas chega ás empresas privadas e o goberno non se preocupa de como se gastan ou se malgastan esos cartos. Nós queremos que o goberno participe na xestión e que, polo tanto, Pescanova, que ten que ser un elemento estratégico no futuro deste país, teña a dirección do Parlamento Galego. E, polo tanto, tamén teña a intervención dos galegos e galegas que terán que decidir que modelo quere para Pescanova. Si un modelo baseado nos produtos naturales, na pesca sostible, ou un modelo de pechar o ciclo como que se pretende en as rías galegas. Esa é a realidade desta situación e por eso nos vamos a apoiar esta proposta. Pero, dende logo, nos gustaría que de unha vez por todas, cando se está a falar de aportar de novo 4 millóns de euros, en principio, para salvar esta empresa, que haya transparencia, que haya rendición de contas, que haya participación pública e, si pode ser, parlamentaria na súa dirección. Porque todos coincidimos nunha cuestión. Hai que salvar Pescanova. Pero cando se repartían dividendos, non chegaron á cidadanía. Cando se repartían dividendos, non chegaron aos seus traballadores. Cando se repartían dividendos, non se dixo que con os dividendos se vamos a facer infraestructuras neste país, verdade que non. Pero agora sí que este país ten que aportar para salvar a Pescanova. E terá que facer. Pero non a calquera precio e en calquera condición. Nos creemos que o carto público se ten que dar ás empresas para generar emprego, pero con condicións. E as condicións son a economía productiva que se fixe no país. E que deixemos de externalizar a producción. Porque tamén hai que dicirlo, unha parte do problema de Pescanova é ter iniciado procesos industriais fora deste país para ter ali modelos productivos. E para, por exemplo, seguir con contas en Irlanda, na Illa de Man, en sitios deste tipo, que todos sabemos que pagan moitos impostos. Por lo tanto, nos apoiamos a proposta, pero facemos un chamamento ao Partido Popular. Responsabilidade. E igual que esa mañan demostraron que non había liberdade de voto no tema das touradas, nos gustaría que se algún de vos tenes un pouco de conciencia, rachedes esta política da troika que provoca moitas mortes en este país un día tras outro, ainda que non quere desmirar. Moitas gracias.